A Asociación de Veciños e a Comunidade de Montes de Castrogudín xunto co Concello colaboraron para reformar as rúas Centro e Souto da Riba. As dúas asociacións encargáronse de mercar un terreo que había entre ambas estradas para cederlle ao Concello e que puidese realizar a reforma e ancheamento de ambas rúas. Pois eles foron os que posibilitaron, compraron o terreo para poder anchear esta zona moi estreita de Castrogudín, e non foi unha obra sinxela porque, como podedes ver aquí, hai un muro de contención que estaba nunha situación bastante delicada. Facer un muro de contención é moi costoso, isto é unha obra que chegou casi aos 50.000 euros. A obra permitiu anchear as estradas, reformar o muro de carga e crear unha zona de esparexemento. Védelo por un pouco o asfalto que vedes novo e vello. Este era un sitio estreito tanto a rúa da arriba como da baixo. Aparte, pois, o muro de contención antigo que había aquí xa estaba bastante debilitado desde hai un ano. Non había un riesgo eminente de que caíra, pero bueno, habría que estar mirando dependiente. Bueno, ao anchear o de arriba, pois xa fixemos un novo muro de contención e agora acondicionar este espaciño pequeno que queda aquí, pois cuns bancos, acondicionar un pouco. Os veciños mostráronse contentos co resultado da reforma. Para nos ben porque hai máis espacio e agora acondicionar o chollo que antes eran paredes todas vellas en ruínas. Agora está acondicionado, non terminado aínda, tal como se fixo a condición da cesión ao Ayuntamento, pero supoño que se cumprirá todo o que hai firmado. Aproveitando a visita, dende o Concello tamén anunciaron que nas vindeiras datas limparase a fonte da praza de Castrogudín. Outra das peticións principais, e temos boas novas para eles, é a limpeza da fonte de Castrogudín, pola que levamos esperando moito tempo, porque é unha fonte catalogada e non tiñamos o permiso de patrimonio, agora xa o temos, e vamos a proceder a esa limpeza, que é unha das cousas que máis en valor e de que máis orgullosos están os veciños de Castrogudín. Tras o remate da obra de reforma, o Concello ten agora pendente a dotación de material urbano e a creación dunha pequena praza na zona de esparexemento, un proxecto que se levará a cabo coa coordinación de diferentes departamentos municipais. Nesta zona, ademais, o Concello restaurará o pozo da antiga vivenda.